Sanxenxo profunda nas medidas económicas anunciadas hai uns días para paliar o impacto da crise do coronavirus na vila. O Concello explicaba que paralizarán investimentos por valor de 2 millóns de euros para dirixir estas contías a axudas fiscais para os sectores máis afectados. As medidas que tomemos do Concello de Sanxenxo son para eximir de pagar este ano, non son para aplazar ningún pago. En cualquier caso, lo que queremos es que esos 2 millones de euros lleguen directamente al bolsillo de los ciudadanos lo antes posible, vía exención de estas tasas que estaba comentando o de lo que se pueda hacer dentro de la más estricta legalidad, básicamente. Aínda así, Martín confía en que este será un bo verán para o sector turístico de Sanxenxo. Cree que tras o levantamento do estado de alarma, moitas persoas do resto de España optarán polo turismo nacional para pasar as súas vacacións. E unha das vilas preferidas é Sanxenxo, polo que reforzarán a súa promoción. Que no verán, se todo se levanta no mes de maio, por exemplo, abril ou maio, eu creo que no verán en Sanxenxo vai haber unha afluencia moi importante de xente. Eu atrevo a dicir que máis que nun ano. E me explico por qué. Porque os españoles, o noso turismo que temos aquí basicamente é un turismo nacional, basicamente. Eu creo que se levanta a medida, a xente non vai a salir de repente a outro país europeo, ou outras zonas de África, ou outras zonas que estiña pensados. Debemos de mandar un mensaje de que Sanxenxo é un sitio seguro, tanto na súa ciudadana, de que se pode vir e que se pode estar tranquilo, e tamén que é un sitio limpio. Outra das iniciativas nas que colabora o Concello no marco desta crise é a confección de preto de 20.000 máscaras. O Goberno local mercou a tea necesaria e o obradoiro de costura El Rincón del Arte encargarase de elaborar estas pezas antibacterianas e homologadas. Hicimos una primera mascarilla, se la entregamos al Sergas, se la entregué ayer yo en Montecelo. Entonces, sabemos que ellos están analizando cómo se puede lavar y esterilizar para ponerla al uso público. El mes ahora cómo se suministran para uso público. Nosotros queremos que se haga todo a través del Sergas para que no haya ninguna duda con este tema, ¿no? O Concello tamén informa que reforzaron as tarefas de limpeza e desinfección dos espazos públicos, facendo especial fincapé nas zonas máis concorridas como os centros de saúde.